Vos días desde Luis de Barro. Queremos comunicaros a todos los centros participantes a nosa ledicia por compartirnos con vos os vindeiros 21 días co galego. ¡Eis! Hola, somos alumnas de IES Montecastelo de Mireia. No nos instituto podes estudar a ESO e os bacharelatos de Ciencias e Tecnología, Humanidades e Ciencias Sociais e, por suposto, de Artes. Tamén se poden estudar os ciclos medio de cuidados auxiliares de enfermería, superior de química e saúde ambiental e superior de animación e ensinancia sociodeportiva. Tamén se pode estudar a ESA, o bacharelato e o ciclo medio de cuidados auxiliares de enfermería de adultos. Dende esta vila da Mariña mandamos un saúdo a todos os centros participantes. Hola! Somos estudantes do IES David Buján de Cambre. Desde aquí mandamos un saúdo e moita enerxía para todos os centros que participan en 21 días co galego e máis. Somos la rapazada de sexto de primaria, do CPI Virxe da Saleta, do cole de CEA, do cole que mola, e queremos enviar un saúdo a todos os centros e participantes do proxecto 21 días co galego e máis. Hola, sou Uxía, alumna de cuarto da ESO, do Centro CPI Alcalde Xosé Pichel de Coristanco. Dende aquí queremos enviarvos un saúdo a todos os centros participantes nesta edición do proxecto 21 días co galego e máis. Vémonos! Hola, somos o Colexio Esclavas da Coruña e estamos desexando ver o que está a facer de noutros colexios no proxecto 21 días co galego e máis. Un saúdo moi forte! Son Chloe, alumna do IES Lucus Augusti de Lugo. Dende esta cidade milenaria, mandamos un saúdo a todos os centros que participan no 21 días en galego e máis. Hola, somos do IES de Meaño e queremos dar un saúdo a todos os centros participantes na campaña 21 días co galego. E máis! Hola, chamo-me Carmen e son alumna de cuarto de ESO do Colexio Concepción Arenal de Ourense. Enviámosvos un saúdo a todos os centros participantes. Hola, que tal? Somos do CPI Manuel Suárez Marquiel. Estamos moi contentos de participar no 21 días co galego. Chao. Dende IES Valadares saudamos a todos os centros participantes no 21 días co galego e máis. Vivamos en galego. Hola, somos o alumnado do CPI Artes de Valdoviño e mandamos un saúdo.